En canto a non subvención á residencia, vostede ordena neste pleno e decide que a moción do BNG para que se cumpra un acordo plenario de residencia en a que se insta a conceder a subvención prometida se debata despois. Abundaremos despois nos argumentos, pero xa lle adianto que imos pedir, cando menos, unha parte desa subvención que se inclúa nestes orzamentos. No capítulo subvencións, aumenta a cantidade para determinadas entidades, mas sorprende que ignoren que lle pediu ao Concello de Celanova o padroado da residencia de Celanova nun escrito registrado pasado 11 de novembro, despois de que os grupos que formamos esta corporación acordáramos de maneira unánime que era preciso conceder unha axuda, que foi unha demanda de subvención seguindo os criterios de libre concorrencia, os mesmos que contempla o plan estratégico, que exixe a lei, pero os gobernos do PP non tiñan por que era un estorbo para manexar eses cartos a vontade. Vostede tampouco ten, ou tampouco quere ter, e non sei se é moi ben, porque descoñece a obriga, pero agora, a partir de hoxe, non a descoñece. Non creemos que a descoñeza, supoñemos que si o sabe, non? O dito, esa subvención foi presentada en tempo e forma e non informaron dela ao resto de grupos cando acabamos de debater en pleno esta cuestión e polo que sabemos a residencia segue a precisar deses cartos e de toda a axuda posible. Por que non se atendeu esa subvención? Por que non se informou aos grupos dos trámites que se estaban a seguir nun asunto de relevancia social evidente? Perdímoslle que teña en conta esa solicitude nestas contas, tal e como, por outra banda, acordamos de maneira unánime os grupos en setembro pasado. Por agora nada máis. Moitas gracias. E con respecto á subvención da residencia San Carlos, que creo que vai ser algo que a continuación se vai a debatir, sinceramente non creo que teña que estar aí, por unha razón moi sencilla. Porque estas subvencións, se usted se leu o plan estratégico, efectivamente é un documento que nos guía, un documento que publicita, un documento que informa en relación ás asociacións que están realizando actividades de interés cultural, asociacións como a Gutiérrez Menéndez, como as asociacións de mulleres, xa sea de difusión de cultura, xa sea de calcar tipo de inclusión social, incluso, de temas sociais. E se usted me permite, unha subvención a entidade privada como é a subvención San Carlos, non creo que teña que estar, efectivamente, nese documento. Para nada. A subvención San Carlos, que a debatiremos a continuación, non ten que estar nese documento. A Fundación San Carlos é unha entidade privada, como cantidad de entidades privadas que hai neste Concello, como cantidad de comercios autónomos, como usted decía antes, que teñen dereito ás súas subvencións e ás súas axudas, e por esa regra de 3, se temos que incluir os 72.000 euros nese documento, tamén teníamos que facer un cálculo do que temos previsto darlle aos nosos autónomos, aos nosos comerciantes, aos nosos empresarios, porque, aínda que teña persoas dependientes e persoas vulnerables dentro, que nos tocan a fibra sensible a todos, e que ninguén ten o valor de decir aquí que esos 72.000 euros no pobo non nos queren, vale? Por moito que usted diga que é un consenso social, é mentira, é mentira. Turno de intervencións, lóxicamente, quen propón a moción tamén corresponde por, como ven sendo habitual. Señor voceiro do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Gracias, señor alcalde. Ben, vou expoñer os motivos que se coñecen da moción, pero, bueno, está ben que os lembremos. O pasado 11 de novembro, o Padroado de Residencia San Carlos de Celanova rexistrou no Concello un escrito que respondía punto por punto ao acordo plenario adoptado por esta corporación o 23 de setembro para botar unha man ao centro de maiores. O Padroado asume case íntegramente o contido daquele acordo que, lembramos, se tomou de maneira unánime a través dunha moción conxunta presentada por todos os grupos da corporación como correspondía a unha demanda social tan extendida.
O urxente agora é responder ás necesidades da Residencia San Carlos que están sinaladas nese escrito e que son ben coñecidas por esta corporación. O acordo de hoxe non é máis que facer efectivo aquel de setembro, pero debe ser rápido e preciso, como explicamos xa cando ofrecemos aos grupos negociar esta moción antes de chegar ao pleno, porque a situación sanitaria segue sendo de emerxencia e nin os maiores, nin as traballadoras, nin as familias das usuarias poden esperar polos recursos humanos e materiais que necesitan para defenderse diante do virus. Esta corporación sabe, e así se pronunciou naquele acordo de setembro, que ademais de achegar recursos, ten que achegar capacidade de xestión e compromiso público. Por iso, debe ficar resolta a designación da representante de todas e todos os concelleiros no Padroado San Carlos para que empece xa a traballar, contando desde agora mesmo coa colaboración e fidelidade do Bloque Nacionalista Galego para desenvolver tan importante labor. O Bloque Nacionalista Galego ofreceu en novembro pasado aos grupos de goberno e ao Grupo Popular a posibilidade de volver chegar ao pleno cun acordo sobre os puntos 2, 3 e 4 que se presentan nesta iniciativa por entendermos que son un mero trámite que lle corresponde completar a esta corporación, independentemente dos tempos que os xestores da Residencia San Carlos se marquen para aceptar o ofrecemento da axuda por parte do Concello de Celanova. O BNG topouse coa negativa de todos a facer efectivos os acordos de setembro. Ademais, o alcalde volveu a amosar a súa falta de disposición a asumir, cando xa pasou ano e medio desde que accedeu á alcaldía, a responsabilidade que en representación do Concello de Celanova lle corresponde a esta alcaldía como membro nato do Padroado. A alcaldía é membro nato deste órgano desde hai máis dun século e os sucesivos alcaldes cumpriron coa obriga de representar a institución municipal. Non se entende que na situación máis grave que o centro de maiores atravesou e máis de 4 décadas de historia, o alcalde siga negándose a integrarse no Padroado e nin sequera teña explicado públicamente as razóns da demora. Por iso, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno Municipal a que exixe ao alcalde que formalice inmediatamente a súa entrada no Padroado. Instar ao Goberno Municipal a aprobar a axuda extraordinaria de 72.000 euros para a Residencia San Carlos de Celanova para que o pagamento se faga efectivo na maior brevidade posible. 3. Determinar nesta sesión a persoa designada para representar esta corporación no órgano reitor da residencia xunto á alcaldía que xa figura en condición de membro nato. E 4. Instar ao Goberno Municipal a que informe a veciñanza e ao Padroado da persoa designada para representar a esta corporación no órgano reitor da residencia xunto á alcaldía que xa figura en condición de membro nato. Isto é a exposición de motivos, estes son os puntos que pedimos. Polo de agora, nada máis. Moitas gracias. Respecto ao punto 2, 3 e 4, si teño moito que decir. Con respecto a instar ao Goberno Municipal, que é o que está máis cerca da Residencia San Carlos, claro, os outros están lonxe, a aprobar unha axuda extraordinaria de 72.000 euros, hai moito que decir. Por unha parte, daquelas 100.000 iniciales, cando o Bloque Nacionalista Galego falou co Grupo Socialista, con Celanova Decide, co PP, eu creo que todos comentamos o mesmo. É unha entidade privada. Me dá igual se é un padroado, unha fundación ou unha SL. É unha entidade privada que nos seus inicios e nos seus comenzos tuvo unha subvención. Sí, outras empresas tamén o teñen. E máis, se te das de alta como autónomo, tes unha subvención. O sea, se mañá me dou de alta eu como autónoma, como recibo unha subvención por promoción de emprego, tamén son pública. É dicir, non ten sentido ningún. Eso por unha parte. Por outra parte, con respecto a 72.000 euros, home, non sei onde vive vostede, Leopoldo, non o sei. Pero se alguén ten a valentía de suscribir o que vou a suscribir agora, que o diga. Cando eu vou por o meu pobo e se comentan os 72.000 euros da Residencia San Carlos, eu podo lle asegurar que non ten a maioría do que vostede dice. A imensa maioría está en contra. Sabe o que pasa? Que se está facendo política que as persoas dependientes. Se está facendo política, por desgracia. Vale? Porque se vostede lle dice a cada un dos bares, dos comercios, das empresas e dos autónomos que están en Celanova que unha entidade privada se lle van a dar 72.000 euros, o que se poñen é de mala leche. Poldo, eu propóñolle que retire este asunto.
o deixe encima da mesa, que o deixemos pendiente, por dous motivos. O primeiro, por ese, porque non vamos nos a designar a nadie que se incorpore nunha institución que non quere que se incorpore un representante político. É dicir, nos é unha entidade totalmente, non é pública, tampouco é privada, como vostede decía, é certo, pero non é pública, non podemos exigir que haxa un representante político. Imagino que o representante xa está, o estar o alcalde, pois por tradición, imagino que será por eso, non por outra cousa. E ademais de todo eso, pois, despois de saber que solicita unha axuda de 72.000 euros, nos na moción que habíamos presentado en setembro conxunta, pois sí que solicitábamos, ademais foi un punto no que insistimos nos moito, de que as contas estuvesen claras, que dixesen onde estaba o desfase económico, onde se había provocado ese desfase económico, a que se iba a destinar esa posible subvención que se pudera designar desde o Concello de Celanova. Creemos que, xo decía a voceira do PSOE, creemos que é obligatorio eso, por transparencia, porque hai moitos comerciantes da nosa vila que están pasando mal e non entenderían pois dar unha axuda cando eles tamén a necesitan. Un segundo turno de intervencións. Señor voceiro do Bloque Nacionalista, por favor. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, algunhas puntualizacións que quero facer. Señora voceira, sin ánimo de entrar en cuestións persoais como fai vostede cando ve que xa non hai nada que dicir, como fixo hai un pouco na outra intervención, pregúntolle, necesita ou non necesita, xa que vostede fala da Xunta, da Diputación, do Goberno Central, a residencia necesita ou non necesita axuda? Esa é a pregunta. O Goberno Central, que é do PSOE, vostede chamou a algunha porta para que esa axuda chegase á residencia? Vostede como responsable política. Señor Pulido, ven aquí ler comunicados sen entrar na cuestión. Pregúntolle, necesita ou non necesita axuda económica á residencia? Por certo, hai algún comunicado que houve por aí que se retirou a petición do Bloque Nacionalista Galego. O Concello, señor Pulido, pode axudar sí ou non con esa axuda? Preguntamos se necesita ou non. O señor Ferro acaba de recoñecer que sí necesitan axuda. Hai unha parte do seu argumentario onde recoñece que sí necesitan axuda. É unha pregunta, señor Ferro, vostede como alcalde formou parte do padroado sí ou non? Sí, vale, está dito. En resumo, a cuestión que traen aquí, querendo arrinconar ao Bloque Nacionalista Galego, cousa que os feitos están aí, e as manifestacións están aí, por moito que queiran vostedes darlles a volta, querendo facernos ver que esta é unha entidade privada, resulta que esta é unha entidade sen ánimo de lucro. Eso foi unha cousa que está máis que reafirmada. É unha entidade sen ánimo de lucro. Sen ánimo de lucro. Polo tanto, non estamos aquí falando de que hai entidade privada, que non se pode meter nela, porque entendemos que outras fundacións que están, das que forma parte o Concello, nomeadamente o señor alcalde, tamén son fundacións sen ánimo de lucro, entendo non. Polo tanto, ese discurso que teñen vostedes os tres portavoces non se sostén. Non se sostén. E a pregunta está, necesita ou non necesita? Íamos facerlle a proposta, ou tiñamos pensado facerlle a proposta de votar estes puntos por separado. Vemos que Celanova xa ten decidido, vaya a redundancia, o voto. Co cal, aí queda na manifestación de cada quen é que a cidadanía que tanto vostedes coñecen e que a propia residencia que tanto vostedes coñecen, nós coñecemos outra fase que é a que falamos tamén ca xente. Nós non vimos aquí
Nós non nacemos onte, señora concelleira, non nacemos onte. Nós vimos aquí con coñecemento de causa e non estamos aquí para facer política de ningún tipo. Estamos aquí preguntando, hai unha entidade aí que ten necesidade dunha axuda económica sí ou non? E non entramos a valorar, porque xa o fixemos noutros momentos, se outras entidades de Cela Nova necesitan axuda das cales, se vostedes estaban presentes no pleno e tiñan a cabeza posta, nós fixemos defensa en todo momento de axudas económicas. Non sei se estaban presentes, pero se non estaban presentes, acabo de recordar agora mesmo. Polo tanto, as preguntas quedan aí e a proposta queda aí. O pobo xulgará, que xulgue. A min pouco me vale que me conten historias, que xulgue o pobo se a nosa actitude é unha actitude coherente e congruente ou non. Nada máis, moitas gracias. Por tanto, son as razóns concentradas en base ás cales o noso grupo vaille a votar en contra desa moción, salvo que usted teña ben retirada. Non, entendo que non a retira, non, señor portavoz. Xa dixen antes na miña intervención, dado que vostedes coñecen o que opina o pobo, que o pobo xulgue a actitude de cada quen. Que o pobo xulgue a actitude de cada quen. Moi ben, non estamos a falar disso, estamos a falar se usted retira ou non. Bueno, vamos a proceder entonces. Vamos a proceder entonces a Fundación San Carlos. E no seu caso, cal sería o trámite, cal sería o procedimento a seguir para a emisión dese informe, fíxoseme saber que era necesario conocer os estatutos. E, por tanto, solicitei formalmente os estatutos da Fundación San Carlos. Ademais deso, soliciteille tamén a entrega dunha copia do libro de actas, porque eu estou disposto, sí pero solo, ou solo pero sí, a tomar posesión do cargo de vocal e asumir e levar a cabo as mesmas funcións que fixo calquera dos alcaldes que me precedeu a todo agora. Se vostede, ou o Bloque Nacionalista Galego, pretende que o alcalde de Celanova pase a ser o xestor ou o presidente da residencia ou do patronato e que xestiona a residencia, dígolle con claridade, con rotundidade, que non vai a encontrar esa figura no alcalde que lle está falando agora. Pero asumir a función de vocal do patronato sabe o presidente actual que me ten a disposición desde o minuto cero e incluso trasladado por escrito.